levamos moitos anos traballando xuntos a prol de unha Viana mellor. Especialmente en Secundino, que nos guiou hasta chegar á alcaldía, o BNG ata chegar á alcaldía, e agora sigue defendendo os intereses de Viana, tanto como no seu posto de concelleiro como de diputado no Parlamento galego, a sede do pobo galego. Gracias a todos e cada un dos simpatizantes e militantes do BNG. Sin o voso apoio e o voso traballo, hoxe non estaría aquí. Grazas á miña familia, aos meus maiores críticos, pero tamén ao meu maior punto de apoio. Sei que este tempo que dedicarei á alcaldía serei tempo que roube de estar convosco. Grazas pola comprensión. Veciñas e veciños, tamén, botando a vista o meu pasado inmediato, non podo menos que lembrarme das persoas que hoxe me gustaría que estuveran aquí, e non están. Estes últimos anos foron anos duros para min no persoal, todos o sabedes. Non podo deixar de pensar nos que me faltan, e orgullosos que estarían de que hoxe asumira este posto de alcaldesa. Ser a primeira muller de Viana do Bolo, a primeira muller en ser alcaldesa en Viana do Bolo, pero tamén é unha enorme responsabilidade. Unha responsabilidade que asumo con moitas gañas e con moita ilusión. Cas gañas de facer un concello mellor, un concello aberto, de ser alcaldesa de todas e todos os veciños de Viana. Por suposto, ca ilusión de tentar solucionar todos e cada un dos pequenos ou grandes problemas que podan ter as mulleres, os homes, os nenos e as nenas de Viana. Veciñas e veciños, hoxe é un día moi importante para min. Xa o dixen, por primeira vez unha muller a cada alcaldía de Viana do Bolo. Nestes intres non podo, é imposible para min, deixar de pensar nas mulleres que me acompañaron na miña infancia no Cabo da Vila. Esas mulleres fortes, traballadoras, que cuidaban de todo, que nos cuidaban a todos, que estaban ali, nos bons e nos malos momentos, cando nacíamos, pero tamén cando se iban. Por todo eso, eu creo, practicaban esa fermosa palabra que ahora está tan de moda, sororidade, a capacidade das mulleres de axudarnos entre nós e de empoderarnos e ser donas de nós. Pertenzo a unha xeneración que teño sorte de ter aquí as miñas amigas que hoxe están aquí, que o dar cedelo, no que as nosas nais e aboas animáronos a ser independientes, a valernos por nós mesmas, a ser donas de nós, e deronos as ferramentas por conseguilo. Por todo isto, infinitas gracias, mamá, a ti e a todas as nais e aboas. Agora estamos noutro momento. Chega outra etapa que se prevé curta e intensa. Durante este último mes percorrín unha vez máis e de novo todo o noso concello. Dende Vilaseco a Ramilo, dende a Bouza a Vilarmeao, dende Prado Ramisquedo a Covelo, escoitando e falando cos veciños e as veciñas dos seus problemas. Eso que quero facer durante o meu mandato, escoitar e, na medida do posible, arranxar os problemas, porque non hai problema grande ou pequeno. A medida define o que afecta a vida cotidiá dos nosos conveciños, de vós, dos veciños. Como alcaldesa estarei sempre a vosa disposición. Esta, como xa dixen, é a casa de todos. Agora tócame a min a responsabilidade de xestionala e, na medida do posible, mellorala. Defenderei ante outras institucións, Diputación, Xunta, Estado, o dereito dos nosos veciños
a ter bons servicios, boa mellor mobilidade, millores infraestructuras. Irei donde faga falta para defender os meus veciños, para reclamar os dereitos que a veces por vivir no rural nos son denegados. E como sempre, o meu goberno, como sempre o noso goberno antes e agora, estará baseado en dúas premisas fundamentais. A xestión municipal caracterizada pola máxima eficacia e rendibilidade dos recursos públicos, que son os cuartos de todos. Eso que teño que facer, xestionalos coa máxima eficacia e co máximo rendemento. Desenvolver unha actuación política na que prime a transparencia e a equidade. Todos debemos ter as mesmas oportunidades e os mesmos dereitos. Vivamos donde vivamos. 9 meses parece pouco tempo para levar a cabo e dar forma a unha acción transformadora, unha acción política transformadora. Pero creo que a experiencia acumulada, o equipo que formarei con Secundino, con José Antonio, estos 9 meses servirán para seguir mellorando Viana. Gustaríame recabar a colaboración e apoio dos representantes políticos, representantes do PP, representantes do PSDG. Viana plural, e así o reflexa esa pluralidade político demostra esta corporación municipal. Eu non son palabras baleiras, é a miña idea, que entre todos podamos contar convosco para levar adiante unha política municipal. Pero non só pido apoio da corporación municipal, tamén da sociedade vianesa. Pouco se pode facer sen contar casas cos veciños, casas asociacións culturais, deportivas e veciñais que en Viana tantas e tan boas, e son as que sostentan a vida social do noso concello. Creo no futuro de Viana do Bolo, creo na forza da nosa xente, e estou convencida de que se traballamos unidos seremos capaces de construir un concello con máis oportunidades, máis igualdade e máis esperanza. Para rematar, gustaríame nomear as persoas de outros países que últimamente se están establecendo en Viana. Sodes benvidos, somos unha terra de migrantes, e tal como fixeron con nós, agora tócanos a nós dar a benvida. Viana é un bon lugar para vivir. Temos un paisaxe espectacular, temos culturas e tradicións ancestrais, temos o mellor que pode ter un concello, os homes e as mulleres que forman parte dele. En definitiva, serei alcaldesa de todos, vivan donde vivan, pensen o que pensen, e traballarei con humildade, honestidade e dedicación. Moitas gracias e que viva Viana!